Mugardos puido ter asinado un convenio moitísimo mellor con Reganosa. Reganosa pagoulle ao Concello entre 2010 e 2019 un imposto de actividades económicas por fabricar, distribuir e comercializar gas, tal e como lle ordenou Facenda. Pero en 2020 Facenda recoñece que se lle está cobrando mal, que se lle debería de cobrar por distribución por gasoducto exclusivamente, o que pasaría a ser de 432.000 euros a 23.600. Facenda di que Reganosa nos últimos 10 anos pagou 4 millóns e pico de máis e que é o Concello de Mugardos quen o ten que devolver, con 1,5 millón e pico máis en intereses. E aquí comeza o lío, porque no Concello de Mugardos entre 2010 e 2019 utilizamos esos cartos que eran nosos para invertir en beirarrúas, as beirarrúas de San Xoán, da Pedreira, da Areosa, en unha rede de abastecemento e sumidoiros que chega ata o último núcleo. E agora, por suposto, non temos capacidade de devolvelos. A decisión de Facenda desestabiliza económicamente a Mugardos, que ten un orzamento de 8 millóns de euros e agora ten que pagar 5 millóns e medio. Pero nin Facenda, nin o Estado, nin ninguén se fan responsables deste erro. Así que Reganosa propón un trato, non paga impostos nos vindeiros 20 anos, nin se lle poden facer reparos a calquera ampliación que queiran facer. A cambio, Reganosa perdona a débeda de casi 4 millóns e medio e en riba dona 1 millón de euros para facer a biblioteca no Zárate. Ou sexa, dende este momento, Mugardos non volve a ver un duro de Reganosa ata o ano 2044. Pero ollo, porque Reganosa acaba de venderlle a Enagás os gasoductos e agora sí que podería ter que pagar os 432.000 euros por fabricar, distribuir e comercializar gas. Vai renunciar a iso o Concello? Segundo este acordo, sí. Unha empresa que os vindeiros 20 anos pode estar facturando 200 millóns de beneficio e que xa está pensando en ampliacións para pasarse ao hidróxeno verde. Se botamos contas, a implicación co noso Concello vai ser ridícula comparado co que aportan outras industrias noutros concellos como Ence en Pontevedra e Endesa nas Pontes, por poñer 2 exemplos. Pero ao alcalde Juan Domingo Deus válelle. Primeiro porque el en isto non pinta nada, sino que asina o que lle mandan do PP de arriba. Segundo porque pensa que venderlle a xente que salvou a débeda e a enriba conseguiu 1 millón de euros máis, vale. Nin pelexou porque o Estado asumise responsabilidades, nin pelexou porque a Xunta, que é socia de Reganosa, entrase a compensar a Mugardos. Nada, só asina o papel que lle poñen en riba da mesa. E Esquerda Unida por que asina? Porque o convenio con Reganosa implicaría que Juan Domingo renuncie á idea de facer a biblioteca fronte ao estanco, que tiña que estar lista xa no 2022, para facelo no Zárate como quería Pilar Díaz. Non sabemos se con isto pensan que gañaron as eleccións do 2027, pero parecelles dabondo para asinar o convenio. Isto é un grandísimo erro. Reganosa debe manter un compromiso social con Mugardos que este á altura da inversión de outras industrias en outros concellos do noso país. Este convenio deixa moi mal parado no económico a Mugardos, que ten que refacer as contas xerais con 500.000 menos ao ano. E no democrático porque os próximos 20 anos a veciñanza non poderá decir nada. Non se lles exixiu nin á Xunta nin ao Estado que arreglen esta desfeita que non causamos nós. Perxudicar a Mugardos sae barato porque non temos un goberno que defenda os nosos intereses. Mugardos puido ter saído moito mellor deste enredo se tivese un goberno que se fixese respetar. Pero o PP e Esquerda Unida vendéronse por un par de titulares.